As comarcas da Ulloa e o Deza danse a man aquí. Monte Farelo, Centro Xeográfico de Galicia, en Antas de Ulla. Neste espectacular miradoiro suspendido no aire vense en días soleados concellos das 4 provincias galegas. Case 1000 metros de altitude e hectáreas de bosque ao redor nun parque eólico. A menos de 500 metros do miradoiro atopase a estación de petróglifos máis numerosa da provincia de Lugo e das máis grandes de Galicia, gravados en pedras realizados polo home prehistórico 3000 anos antes da nosa era. A maioría dos petróglifos teñen forma de círculos concéntricos, acadando algúns un diámetro que supera os 2 metros. A súa abundancia, tamaño e localización estratéxica fai que Monte Farelo estea considerado como un dos santuarios da arte rupestre galega.